Boas estresadas. Nesta ocasión, imos falar dunha muller que fixe historia por ser a primeira en conseguir o divorcio dentro do Estado español. Antes de falar dela, imos a empezar con un pouco de historia. Non é ata o ano 1981 cando se consiga en España a primeira lei de divorcio con plenas garantías. Antes disto, durante a Segunda República, no ano 1932, aprobouse unha lei do divorcio, unha das máis avanzadas de toda a Europa. Sin embargo, chegou o amigo Franco e mandou a tomar vento. E non só contento con iso, aprobou unha lei na que, se unha das partes dos matrimonios disoltos con esa lei do divorcio da Segunda República quería botarse atrás, pois podía acollerse e volver a facerse matrimonio. Todo un chollo. Moitos anos antes de todo isto, naceu a finais do século XVI a protagonista da nosa historia. Chamábase Francisca de Pedraza, e naceu en Madrid. Como era orfa, criouse no convento das Carmelitas Descalzas de Alcalá de Henares. E a súa aventura comeza no 1610, cando decidiu casarse co señor Jerónimo de Jaras. Ao pouco de casar, as malleiras eran continuas. Así que o que fixo ela, como primeira opción, foi irse da casa. E cal foi a solución que lle deron? Señora, volvas á súa casa, que está casada, ten un home. E, obviamente, Francisca volveu ao seu fogar co seu querido Jerónimo. Pero ela non se rindeu. Ata conseguir o divorcio, denunciou ata 3 veces. A primeira delas, en Alcalá de Henares, no ano 1620. Denunciou que quería romper a relación conxugal porque o seu marido a maltrataba e a humillaba continuamente. Incluso levou testemunhas. Sin embargo, o único que fixeron foi mandarlle esta fermosa mensaxe que vos vou ler ao señor Jerónimo. De aquí en adelante, trate bien y amorosamente a su mujer. Jerónimo, amigo, esforzate un pouco, polo menos. Obviamente, Jerónimo sigue humallando nela. Como no? Seguiu as palabras a rajatabla. Entón, Francisca decideu, no ano 1622, acudir á igrexa e volver a denunciar que o seu marido a estaba maltratando. Cal foi a resposta da igrexa? Pois non moi diferente á anterior, que vos vou ler porque bastante interesante. Mandamos al dicho Jerónimo de Jaras que de aquí en adelante trate a la dicha su mujer con mucho amor y la debida honesta y maridable y el sustento, vestido y demás necesario, como es obligado, y no le haga semejantes malos tratamientos como los que dice que le ha hecho. Vaya a ser. Francisca no se rendiu e como terceira opción acudiu á Universidade de Alcalá de Henares. Alí estaba Álvaro de Ayala, coñecido por ser un dos máis progresistas da época. Gracias a él, en 1624, conseguiu o divorcio do señor Jerónimo. E non só iso, foi o primeiro divorcio, a primeira muller en conseguir unha orde de afastamento, en conseguir a custodia dos seus fillos, en conseguir que lle devolvesen a dote do matrimonio. A sentencia di o seguinte. E prohibimos e mandamos al dicho Jerónimo de Jaras ni inquiete ni moleste a la dicha Francisca de Pedraza, por sí ni por sus parientes, ni por otra interpósita persona. ¿E por qué conseguimos coñecer a historia desta muller? Pois foi gracias ao catedrático Ignacio Ruiz, que facendo a súa tese doutoral atopou esta historia, que plasmou un libro, que vos vou decir o título a continuación porque non me quero equivocar. Una alcaína frente al mundo, el divorcio de Francisca de Pedraza. Ademais, a día de hoxe, todos os anos tamén se convocan os premios Francisca de Pedraza contra a violencia de xénero. E no ano 2019, ademais, publicouse un cómic, co seguinte título, tampouco me quero equivocar, así que tamén o vou ler, que se titula Francisca de Pedraza, mujer y medio, decir no en la España del siglo de oro. E vos, coñecedes algunha rúa ou algún monumento dedicado a Francisca de Pedraza? Pois ata aquí a historia de hoxe, esperamos que aprendesedes moito e voltámonos a ver ca próxima historia.